curtametraxe parece un proxecto moi interesante para que todo o equipo, toda a comunidade educativa participara e como tiñamos xa unha previa galería de imaxes sobre nubes e na clase fixéramos un pequeno texto colectivo e a partir de aí foise enriquecendo e foi polo que o fixemos para que toda a comunidade escolar poidera participar. La película se llama Las nubes viajeras y bueno, es una interacción entre alumnos, los niños, los profesores y los padres que me parece muy interesante. Yo estoy con Alfonso y estamos haciendo el making of, a ver cómo sale. En todos os coles hai proxectos, o que pasa que este pois parecenos moi interesante porque o audiovisual pensamos que é un traballo que queda por facer, gustounos moito empezar, sin ter casi nin medios, nin tampouco moita idea desto, non? Pero aprendemos moito con isto, tanto nós como os pais e os nenos que aprenderon moitísimo deste proxecto. E é a primeira vez que facemos algo semellante no cole, eu personalmente estou moi contento de que se fagan estas cousas, me parece moi interesante e me parece moi boa idea que as familias e os profes colaboren para facer cousas en común. Todo este proxecto comezou o ano pasado realmente, cando María, a profesora, pediunos a colaboración para facer un blog. Dentro das moitas cousas que fixemos no blog, que participamos tanto os nenos como os pais, no último tramo do curso fixeron un proxecto que se chama Captura Nubes e de aí xusiu todo este pequeno corto, non? Eu creo que o comenzo desta interacción coas familias, que sempre hai no ámbito escolar, é fundamental o que se abrira un blog de aula, que leva un curso, comenzamos a finais de xuño e realmente traballando nele levamos este curso e eu creo que foi fundamental porque se estableceu un vínculo de unión entre o que sucedía na aula e iso iba a casa. E a partir de aí pois, se van comprendendo moitísimas das actividades que se fan dentro da aula que a veces non se transmiten a fora do que é o ámbito escolar. Porque isto é un traballo para que saia os pais, as nais, os profes, os nenos, o entorno, a escola. É un traballo de comunidade e para a comunidade, tanto escolar como a comunidade social. Entón, bueno, ademais que é moi positivo porque o proxecto é un proxecto bilingüe, máis que bilingüe, porque tanto hai unha parte que está rodada, hai partes en galego, partes en inglés, sale creo que algunha frase en francés, co cual, bueno, intercultural total. Hai unha asociación que se chama Asociación Espiral, EduBlogs, que é unha asociación que leva moito máis tempo que min, xente que leva investigando co tema de TICs na educación e a través dunha rede social onde hai moitos blogs e onde participan moitos edublogs, pois se convocaron uns premios nos que nós estábamos presentados, logo finalistas, e ao final nos diron o Aula Blog, que é o nome do blog da nosa aula, lle diron un primeiro premio na categoría de infantil e na categoría de blogs de aula. Estes premios, a sede destes premios desa asociación está en Barcelona e se presentan blogs de edublogs de todo o Estado. É curioso que dentro destos, que eran 300 e pico blogs que estaban presentados, quedaron finalistas moitos blogs galegos e, ademais, quedaron premiados tamén outros 7 blogs galegos. De 30 premios, 7 son galegos. Isto hai que destacalo, porque non somos a comunidade que máis recursos teñamos a nivel de TICs dentro do que son os colexios e as aulas. Que eu aí teño un vínculo de formación de xente que cede pois libremente os seus coñecementos na rede. Creo que iso ten que ter un recoñecemento oficial, porque ao mellor é o traballo máis grande que se está facendo agora na vanguardia educativa. Nosotros nos enteramos por la profesora, por María, que nos lo comentó en una reunión que tuvimos y nos dijo, pues vamos, mira, tenemos pensado hacer una película, a ver qué tal nos sale, porque tenéis que colaborar todas. Unas fueron de canguros, otras fueron de peluquería, otras fueron de vestuario, y nos lo organizamos bien. Pois este proxecto, como todos tiñamos que aportar o noso granillo de area, alguén lle tiña que tocar de gravar, pois tocoume a min. Entonces, bueno, a verdad, non teño demasiados coñecementos, pero puxemos aí vontade e tempo, non? A miña labor no proxecto sería unha labor de produción encargada de organizar
pois o traballo que fixeron os pais e o traballo entre nós, que fixemos diferentes cousas cada unha de nós. Tivemos que facer o vestuario é unha nube, cada neno leva a súa nube, houve que diseñalas, cortalas, facelas, pero bueno, con gusto. Hoxe coincideu o remate da última escena, digamos, para montar xa poder montar a película, que a danza, a coreografía final das nubes viaxeiras, porque eles céntranse nunha poesía que fixeron sobre as nubes e a raíz deso coincideu que, bueno, fixeron unha serie de tomas que se trataba de vir a bailar a San Pedro, que é este espacio tan maravilloso que temos, e poder danzar dentro do mirador e tamén no exterior, co seu vestiario, coa súa, bueno, coa unha música, un minueto de Beethoven. E agora quédanos a segunda parte do traballo, que sería despois de acabar de gravar todo isto, o traballo de edición que farei con María nestas semanas próximas. Os pais foron o mellor porque se involucraron moitísimo, despois traballar cos compañeiros e coas compañeiras tamén, e logo ver os nenos fora da escola, eso hai que vivilo, eso non o paga a Xunta, eso paga o que realmente o corazón, é unha vivenza que hai que fomentar. Si, rouba tempo, pero é tan satisfactorio que realmente estás aprendendo ti cos nenos e ves que os nenos ao final van a ir adquirindo uns coñecementos que se non intentas facer este tipo de traballo non teñen a oportunidade. Pero esta situación de poder sair ao exterior ou de ter a sensación de que están sendo eles actores e actrices, vense involucrados desde dentro, poder ser un pouquiño críticos cos medios de comunicación, saber o que están vendo, que non sempre é real o que están vendo, efectivamente. Entón, eu penso que é moi positivo e moi satisfactorio para todo o que está colaborando. E así aprenden máis tamén. Las niñas se fijan en pequeños detalles que dicen, ai mamá, pues hice esto, ai mamá, hice lo outro. Sentíme moi arropada por todo o mundo, gustoume moito sobre todo ver non só que dis un corto e non sabes como se fai, non? E todos os preparativos, non, que leva facelo, dende eso, o catering, o vestuario, ter cuidadores pos nenos, toda a montaxe como fixeron fomos a distintas reunións nas que toda a colaboración, que hubo que pedir, a parte da nosa, e dos nenos que xa están, a profe, de todos os centros, para pedir o material, as cámaras, as luces. É que increíble, e parece mentira que en tan pouco tempo que se poda sacar algo así. Espero que a convivencia cos outros pais, cos outros nenos, conoces outros pais, conócelos que realmente non os conocías, de Olai a Dios nada máis, tes unha convivencia cos outros profesores, porque hai máis profesores aparte de María, e moi ben, encantados. Entón, bueno, a verdade foi unha experiencia moi bonita desde o primeiro momento, porque foi un proxecto que foi medrando, non? É dicir, empezou sendo unha cousiña moi pequena e ao final foi se complicando, e, bueno, moi ben, eu paseino moi ben, os nenos, a verdade que son máis profesionais que a nós, e entonces, bueno, unha experiencia moi positiva.